Pero antes de nada, gustaríame saber quen diantre aparcou no medio do plató e non nos avisou a nós. Por favor, aquí non se pode aparecer. Por favor, apárteseme de diante, que hai xente traballando. Eras ti, claro. Que tal? Pero que pasa aquí? Por que non me moves o coche aquí? Intento moverme, pero biche que chubascos, eh? Sí, Es que choveu muchísimo pola mañá. moito. Eu levanteime ahora as 2 Non te enterache e de está nada, todo claro. mollado, as carreteras molladas, eh? No, todo mollado e anegado. Sí, sí. Con moitas estradas asolagadas, víamos imaxes impactantes en Santiago de Compostela, xente que ia levar os rapaces ao colexio, Mira, xente que pai, ia a despois traballar. dicen que a quien madruga Dios le ayuda. Pero mire, non me pode mover o coche de aquí un pouco. Podo, veña, Sí. veña. A ver. De que non vexo nada teño empañados, cristais todos. Ai, non te podes mover. Non ves que está todo empañado? Sí, pois hoxe nos vai acompañar Maximino Pérez, que nos vai dar as claves de como conducir coas augas, coas estradas con moita auga, e tamén para desempañar os cristais. Sabes o que din que é moi bo? Para desempañar? Sí. A area absorbente dos gatos. A area onde mexan os gatos. A área de mexan os gatos. Sí, sí. Pero non mexada. Non, home, non, entendemos Antes que de se que mexan os mexa. gatos. Imos a preguntar a Maximino despois, porque escoitei o da pataca, escoitei moitos trucos, pero queremos saber como desempañar correctamente o O cristal. meu gato sabes que mexa na fruta, non mexa na... Xa, por eso mexa podes na area. empregar area para os Ou a cristais do fruta, coche. a froita onde mexe paso, porque está empañado, non se... E cando chove moito, empañase moitísimo. Sí. Cando hai temperaturas como as que hai agora. Pero probache ya meter a calefacción que saía por aí. Hai que lle dar cunha pataca cortada. Claro. Pataca cortada así, mete por aquí. No, pero a pataca... No. Aparte non sei se estou sentado no sitio correcto para sacar o Para coche. conducir, non pode ser. Pero pode por- ser que non por- estés por no sitio pouco, correcto. Pasa que eu escoito ruido detrás. Que levas a alguén detrás ou algo? Levo dos becerros. Para onde? Un xato, Sí. bueno, son bois. Son para criar ou para matadoiro? No, son para matar. Ah, para matar. Son para matar. Moi ben. Si queres velos? Veña, vamos. Ábrelles aí, veña, xa verás. Sí, sí, eu prefiro non abrilos eu pola miña Son conta. dous becerros, dous de rubia galega. A ver, Preciosos, Preciosos. Un é ancho. non sabes por onde os tes que abrir, non? Sí, por aquí. Están por aquí. Por aquí, por Pero aquí. a ver si están. Abre a porta. Abre a porta. Sí. Aí hai dous becerros, sí. Para gallego. Ai, mamãe. Sí, a ver. Pero, a ver. Aí está, Llevo veña. 4 horas aquí metido co crego. Venga, vamos. Traballar con crego, tío. Veña a traballar, veña. A única Vamos. vez na súa traballar. vida que Cuidado traballou. aí. Por aí Cuidado aí. non sale por aí. Somete, aí. A ver, crego, tiras o qué? Non sale. Dalle, tira tú. Como creo? Que ven aí? Padre. Sabes que pasa aquí? Padre Patiño. Non me toca abaixo co colchón, Por hombre. favor. Venga, va Pero para. a onde Pero vas, como para tío? onde? Pero, No, non enrededes que xa chegades tarde. Veña, todos por aquí a entrega. Pero non mo deixes no chan. Arriba ese Oye. colchón. Pasen. Sigan a frecha. Sigan a Vamos. frecha. A ver, con brío. Roberto, Juan, non botedes unha man, Non No, que botedes unha man. estamos Pasade por aquí, traballando. pasade por aquí. Pousadeo con coidadiño, como se nota que non é pa vos. Aí está, Oye, xa como está. que coidadiño. Desmantelou o portal de Belén, o tipo este, Mira, xa o está estrenando el. Podesme explicar que comedia esta, Raquel Atanés? Non comedia ningunha, estábame asegurando de que a entrega chegase onde tiña que chegar, Ajá. que con isto das entregas nunca se sabe, e é que hoxe imos falar de algo que é esencial para ter unha boa saúde, calidade de vida, saúde mental, física e de todo, que é dormir, descansar. E para iso temos con nós aquí a Juan Feijóo, moi boa tarde. ¿Qué tal, Juan? ¿Cómo estás? Encantado de estar aquí con vos. Benvido. Experto en colchóns, director dunha coñecidísima firma de colchóns galegos, que ademais ten un don aquí onde o vedes. El di que é quen de saber e atopar o colchón perfecto para cada persoa, porque, Juan, nisto hai que personalizar moito o tipo de colchón. É imprescindible personalizar. Ten que ir a persona. Ten que vir a persona porque Non valgo comprar un colchón para meu tío, no. Non. Ten que vir a persona. tes que vir en persona, tes que probalo, e eu en menos de 3 probas sei cal é o teu colchón. A ver, fai a prueba, a ver. Veña. Só Imagínate que é para min. Solo teño un colchón. Venga. Si necesitaba 3. Ah, pero vale. Pero ti convénceme deste. non iso é un error. Non temos que vale, non vale, temos que ben comer. visto. Non Bueno, temos non que che quedará comer este a nadie. nomás para vender, bueno. Bueno, hombre. Vamos. A idea- Este para usted perfecto, porque queda ese nomás. Temos Este du- perfecto. temos du- Pero non hai en azul. En azul, En a usted azul vai é- ben, a usted vai ben isto. Pero temos dúas cousas no descanso. Podemos vender colchóns ou podemos vender descanso. Cando vendemos colchóns, que hai gente que ven comprar colchóns, non lle importa o seu descanso, vendemos o que temos por ali ou no que lle ganamos máis cartos.
Pero cando estamos vendendo descanso hai que personalizar. Tío, Ben traído, Xa te enganchou, Ben traído. É que o descanso é máis importante do que pensamos. É que é o máis importante. 3 horas nada máis, Dios. Ui, pois iso é fatal, Patiño? máis importante, escoítame, é moito máis importante acertar no teu colchón. Pero Patiño non ten un problema que temos outras persoas. Porque ti podes decir que hai un colchón perfecto para min. Sí. Pero cando compartes colchón con outra persoa, entendemos que isto non lle pasa ao padre Patiño. No. Claro, se a outra persoa lle gusta o colchón brando e a outra un pouco máis duro, aí que facemos? Temos colchóns dualizados, que significa que vamos facer a parte, porque todos dormimos dunha parte do colchón, temos ese Iso hábito. respétase sempre, a posición. Entonces vámonos a facer unha zona para ti e outra para a túa parella. A 3 non temos. Tamén, temos colchóns de 1 a 8. Xa postos. En descanso podedes pedir o que querades que o temos e se non fabricámoslo. Podese facer por encargo tamén, personalizado ata deseñar o colchón perfecto para cada quen. En todos os tipos de Creo que materiales. puxen o casco do revés. No, está ben. Está ben, Podes ter tú a cabeza de revés. Pero Tamén podería ser. o casco está perfecto. Sí, o casco está Pero perfecto. sí que hai unha cousa moi importante, que o que dorme 7, 8 horas vai descansar ben, pero que dorme poucas horas, que hai moita xente que, por desgracia, dorme poucas horas, é moito máis fundamental encontrar o colchón adecuado para Para ele. que Porque sexa as un horas teñen que descanso ser... reparador. Pero que leve 2, se durme cada 3 horas, que leve 2, son 6 horas. No, 3 e pico. Levas 2 colchóns e xa está, 3 Sí, horas cada un. pero cambiando de habitación. Eso fai no que xente e é unha forma de dormir. Pero como cambiar? Tuve que cambiar. Levantaste, lees un pouquiño, algo que che sea fácil de leer, e a seguinte habitación. E vas a dormir outras 3 horas máis. Sofá, a cama, sofá, a cama, sí. Pero hai que evitar a noite o sofá. Temos que ir a outro colchón. Sí, eso é máis importante do que Xa pensas. temos 2, Pero vamos a ver, se non durmes, levántaste, deitaste noutra cama 10 minutos e volves pa túa. Se non durmes, levántaste, lees, porque é unha cousa que nos exige un esforzo, e normalmente as 6 horas da noite que vai facer? Que nos volva a fatiga. Volvemos á cama e vamos a dormir. O que non facemos ben é estar na cama dando voltas e voltas a ver se encontramos o sono, porque non o encontramos. Tens que levar a Biblia, que non a sabes, e vas pa un lado pa outro, e listo, xa E está. seguramente vai dormir, porque é algo que te vai costar ler. Coa Biblia, Non vai a ler o que nos gusta. O que, Coa Biblia durme sin colchón, ni nada. no, que é imposible dormir é con todos vos ao redor, porque tamén fai falta silencio. Iso é certo. E non? barullo facemos Calemos un 10 cacho, minutos, sí, Para señor. descansar. Ti que prefires que calar 10 10 minutos? minutos, non máis. No, de contado seguimos con Juan para aprender un pouco máis dos colchós, pero decido de silencio porque me parece que estou empezar a escoitar algo de ruido de música por